son bellas como andar de pé. Ten as momias, protexen sempre a Rapse. Ten as momias, e polo mundo adiante van. Ten as momias, os cinco xuntos contra o mal. Ten as momias, son bellas como andar de pé. Ten as momias, os protectores de Rapse. Ten as momias, e contra as caras loitarán. Ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Quen é quen? Non sei que che diga, esta leria do aninovo chinés vai peor cada ano. Digo eu, Bob, se xuntan los petardos e amai los dragóns de papel, tela receita perfecta pra desfeita. Ai, ai. Que vos pasa aos que estades dentro dese dragón? Aí está. Non coñezo de nada este espírito. Espírito era boa. Alguén lle deu vida a un dragón de papel. E tamén lle deu chamas. Non podemos permitir que destrúa o barrio. Coa forza de Ra! Abaixo todos! Pero cando aprenderán? Debino supoñer. Vez. Feliz aninovo! Que non escape! Non o soporto, é parvo rematado. É que non pensa crecer nunca. Oh, paréceme que non lles caio ben. Oida que o que faga falta é que me vexan con outros ollos. Espera un momento, que fago eu aquí? Que está pasando? Que pasa aquí? Eu non sei voar! Que ben conduces, Nef! Eu non son Nefertina, son... Que fago no corpo de Nefertina? Oh, Jackal! Estás aí dentro! Pola maxia de Beth, estou segurísimo, pero daquela, onde vai Nefertina? Pois adiviñao. Oh. Non tardamos nada en que os dous volvades pros vosos corpos. Iso espero.
Non vexo por que estás tan descontenta. Moi ben. Con pel de víbora en pó e máis as de escaravello da pataca é suficiente. É volátil, pero efectivo. Iso se non estoupa. Toma, poida que estea atrapada dentro do teu corpo, pero polo menos está enteiro. Podíámolo probar antes con Armón. El come de todo. Alguén falou de comer? Non fon nada xusto porque non deixei xugar máis ca dous. Cara gaño eu, cruz perdiste. Acaban de envelenar. Ei, que estou facendo? Oh, oh! Unha vez máis. E agora é un auténtico prazer presentárllelo o benfeitor máis xeneroso do museo, o señor Harris Stone. Grazas. Son moi amables. Grazas, Amanda. O que sinto por este magnífico museo non se pode expresar con palabras. Ai, Deus santo! Esperta, Jeca. Temos un problemiña. Non quedes mirando como unha idiota e axúdame. A min non me fai graza ninguna esta situación. Perdoa, Scarab, non o puiden evitar. Queres que che traia algunha cousiña? Unhas galletiñas para cans. Cala, Jeca! Mira polo lado bo, Scarab. Agora xa non é o home vello que eras. Raz debe de estar detrás deste feitizo. Deixa que caia nas miñas mans. Dirás poutas. Presley, cariño, arriba. É hora de ir indo para a escola. Xa vou, mamá. 10 minutiños máis. Miña nai, eu preocupado porque me saíran grans. Cariño, vas chegar tarde á escola. Mamá, hoxe estou así como se non fose eu. Quero dicir, para min que estou enfermo ou algo. Enfermo? Que che pasa, Presley? Non, mamá, estou ben. Para min que non é máis ca unha larinxite. Sí, é iso. Estou quedando sen voz. Por desgraza encontrei a voz doutro por aí. Cariño, baixa un momento para que eu vexa como estás. Faime falta axuda. Rápido. Xenial, se non podo pedir axuda, vou na ter que ir buscar. Seguro que Razo soluciona, é o que espero. Entre mentres, non te movas daqui. E non fagas cousas de gatos. Ten que haber unha cura para esta anomalía nalgún destes textos antigos. Tortas ricas. A ver aquí. Oi. A ver se podo... Ai! Oh, maldigo esta man tan torpe. Ei, que lle pasa á miña man? Ti que és tan listo, xa tiñas que ter en conta. Fai o favor de non meterme no corpo todas esas toxinas con tantas calorías. Que raro. Paréceme que non teño tanta fame como antes. Ai, pois eu sí. Que clase de sensación nova é esta que me invade? Son as tripas coa fame. Ah, pensei que esta sensación de baleiro baixaba desa cabeza oca que tes.
Podería facerme a esta forza tan grande do torso. Que sensación tan rara. Síntome áxil como unha gacela. Rapaces! Despertei pola mañá e eu era Cati, e Cati era eu. Príncipe. Sí, son eu. Nef, que che pasou na voz? Oi, pero mira que parvos son. Foi Beth. Seguro que está enfadado e quérese vingar por estragarlle a festa en Chinatown. Armón, quero dicir, Raz sigue buscando unha cura. Os demais imos buscar a Beth. Desculpa, pero non debía ser eu a xefa. E a cal son eu, non ti. Se foses muller, o faraón non che permitiría mandarnos guardiáns do seu fillo. Pero non son unha muller. Non me digas. Miracheste no espello últimamente. Xa sabe lo que quero dicir. Perdoade, rapaces, alguén me explica o que hai que facer na caixa da area? Sempre pensei que Harris Stone tiña algo raro, pero non sabía que era para tanto. Tes que ir acabando o leite, cariño. A ver, ven aquí. Déixame ver como estás. Non sei eu. Vai ser mellor que quedes na casa hoxe. Esa larinxite soa bastante mal. Malditas pulgas. Como as aguantan os cans? Se queres, bañote. Deixa estar. Chegou a hora de facer que Raz pague por isto. Hai momentos que xa podían durar para sempre. Esta humillación. Voulle ensinar unha lección a Raz que non vai... Para xa de beber auga do váter. Non teño por que aturar isto. Xaptís! Por que non me obedecen? Igual é polo rabo. Que leria. Amut! Escara, tes que ladrar unha orde. Este vai ser un día moi longo. Aquí foi onde vimos a Beth por última vez. Un bo cazador pode olfactear un rastro. Non olfacteo nada co teu nariz. Vivindo con vos tres é unha sorte grande. Beth é o espírito da sorte, non é? Pois ao mellor temos sorte. Mi madriña, faiseme tan difícil verme a min dicindo estupideces tan grandes. Ese parece Beth. Vamos alá. Xa sei, é por este corpo, saeme mandar na xente sen querer. De verdade que pensas que as momias van tragar todo isto? Voucho dicir desta maneira. Se non tragan o engado, pois mira, polo menos serei algo máis rico. Xaptís! E onde hai Xaptís, está Escara. Xaptís! Disparade! Xa! Xa son nosos. Amut! Agora que arranca! Quero recuperar o meu corpo. Os teus reflexos son máis lentos. A un home acábaselle a paciencia, Raz, aínda sendo un can. Douche 5 segundos para que me devolvas ao corpo que me corresponde. Ou morres. Mandeivos destruir a Raz. Eu non son Raz, son Armón. Pois veña logo, destruíde a Armón. Non me gusta nada ser la que ten que dar as malas novas, pero os Xaptís non obedecen as ordes dun can. Acórdache.
Onde vai ese cadelo? O príncipe! Coa forza de Ra! Ai! Oh! Ah, como das andado con esta cousa? Pesa unha tonelada. Vamos alá, podo facer. Ei, ten cuidado! Son capaz. Vincho facer a Jacal 1.000.000 de veces. Ai, non! Cuidado, Jacal, quero dicir Nefertina! Non te preocupes, teño todo controlado. Oh, non son consciente da forza que teño. Beth! Sí. Heka, é a nosa oportunidade. Agora Raz é vulnerable. Espera un momento, non fagas nada. Son eu, Heka. Heka, e ti que fas aí? Volve para aquí inmediatamente. Dime como é, así sabemos os dous. Ai, que noxo dá isto. É horrible ter pel no sitio de escamas. Coñezo esas gargalladas, Beth. Beth é o responsable de toda esta loucura. Acórdame que lle dé as grazas despois. Hai moito tempo que morro coa gana de estar tan cerca de ti, saco de pulgas. Armon! Ala, o meu traballo aquí acabouse. Pois non vas ir para ningures. Fai que todo o mundo volva a ser normal agora. Obrígame. Buscáchelo ti. Ai, a miña moeda! Agora vou! Armand, quero dicir, Raz, por aquí. Collinte! Grazas, pero quen te colle a ti? Temos que apurar. Usa o meu brazo, Raz, dalle unha boa puñada. A moeda, que a colla alguén! Parece que non se vos dá nada ben isto de botar as sortes porque volvestes perder. Ai. Xa volvín. Volvemos todos. Ai, acabouse má sorte.
Agora témonos que asegurar de que o príncipe volve ser el mesmo. Presley, é tarde. Hora de vir para a casa. Xa vou, mamá, un minutiño só. Non sei que che diga, Jacal. Non podedes chamar os bombeiros para que me veñan baixar. Presley é un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cantos egipcios mandaban e agora o bruxo Scarab vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Rapsé. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Ramsés. El ten as momias, e contra Scarab loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.